Entón eu vou facer para vos un repaso ao longo de toda a historia. Non só imos falar de matemáticas e de mulleres, imos falar tamén un poquinho das circunstancias nas que cada unha delas tuvo que sair adiante coa súa tremenda lousa que era a afección polas matemáticas. A primeira da que vos vou falar, bueno, ese é o índice das que aparecen no meu libro, son 25 mulleres e cada unha delas ten as súas circunstancias particulares. Sin embargo, todas elas teñen prácticamente en común unha característica. Unha, que non foron solas, na maioría dos casos aparece un pai, un fillo, un esposo, que contribuiu en certa medida a que elas puderan facer o seu traballo. As que tedes pintadas en azul son das que hoxe vos vou falar, pero bueno, calquera das outras merecería a mesma importancia, o que pasa que non vamos dedicarlle tanto tempo. Entón, imos empezar en Alexandría. Hipatia formouse tamén da man de seu pai, que foi o seu primeiro mestre, no Museo de Alejandría. O museo veu a ser algo así como a primeira universidade. Alejandría era un sitio no que se reunían mercaderes e marinos de todo o mundo. Era un sitio de cruce, donde todos paraban e donde todas as culturas se entrecruzaban. Entón, como parte, como herdanza dese cruce de culturas, a riqueza cultural de Alexandría foi probablemente a maior de toda a historia antigua. Hipatia, igual que Teano, foi tamén unha científica en todos os ámbitos, pero sobre todo foi unha gran matemática e unha gran inventora. Un montón de cousas, desde o astrolabio hasta o urinómetro, que parece unha palabra moi graciosa, pero por exemplo, para calcular dosis de medicamentos era bastante importante. Hipatia chegou a ser moi popular en Alejandría, tanto que era aclamada pola xente e a xente salía a admirala cando ela saudaba, simplemente na porta da súa casa. Bueno, pensase que esta popularidade foi a orixe de que un grupo de encapuchados acabasen coa súa vida cruelmente. Non vos vou describir os detalles, pero bueno, pensase que o obispo da cidade foi quen empuxou, ou, bueno, non sei como decir a palabra, vos creo que me entenderes sin que diga moito máis, non? Que fomentou ese odio hacia Hipatia, que o único mérito que tiña era que viña xente de todas partes a estudiar e resolver problemas con ela. Ela, ademais, viaxou por moitos sitios para aprender matemáticas. Nese sentido, é unha científica moderna, e xa non se pode un quedar na súa casa a estudiar na súa universidade, senón que hai que sair a ver que famos de máis arredor tamén. E logo tamén ela tivo estudiantes prácticamente de todo o mundo.